As croquetas, ese prazer para o padal é que a todo mundo lle encanta. Como non podía ser doutra maneira, en Fartura tamén temos que facelas e comezaremos cunhas croquetas de lagostinos e alga guacame. As algas que utilizaremos teñen o selo do Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica e o leite é de orixe 100% galega. Comezamos por pelar os lagostinos, que teñen que estar crus. Nos usaremos unha dúcia deles. Separamos 6 cabezas de lagostino que usaremos máis tarde e facemos un caldo coas cascas. Cocémolas uns 5 minutos nun vaso de auga, apagámolas e machucamos ben para que solten toda a sustancia. Agora nunha pota, botamos 50 gramos de manteiga a fundir e rostrimos nela as outras 6 cabezas de lagostino que tiñamos apartadas. Espremémolas ata que a manteiga quede laranxa co zume que teñen no seu interior. Retirámolas e engadimos 50 gramos de fariña de trigo. Mesturámola coa manteiga ata que este cociñada, pero sen que se queime. A isto chamámoslle rus. Toca engadir o leite. Medimos 500 ml e botámolo na pota aos poucos mentres remexemos. Cando este ben integrado, coamos o caldo das cabezas e mesturámolo tamén. Agora esmigallamos unhas poucas algas guacame deshidratadas. Non botedes moita cantidade, pois multiplican o seu tamaño moitísimo. Cociñaremos a nosa bechamel durante 1 hora aproximadamente a lume medio, remexendo a cada pouco para que non se agarre no fondo da pota. Mentres preparamos os lagostinos. Nunha tixola cunha cullerada de manteiga, cociñamos o marisco apenas 1 minuto por cada lado. Picámolos miudiños ou máis grandes, como queirades. Probade o sal da masa, por se hai que rectificar. A manteiga que utilizamos era salgada, polo que nós tivemos que engadir pouco. Cando a bechamel está no punto, apagamos e engadimos os lagostinos. Botamos a masa nunha perfia e pómoslle un filme transparente a pel para que non faga codia. Deixamos repousar e arrefecer. Se é dun día para outro, mellor. Agora imos bolear. Antes de nada, batemos un par de ovos. Temos que darlle forma á nosa masa e podemos axudarnos cun par de culleres ou podemos facelo coas mans. Para que non se vos pegue, podedes usar aceite ou auga. Dámoslle forma e pasámola por ovo primeiro e por pan relado despois. 1 millón de anos máis tarde, temos as nosas croquetas listas para frixir. Quentamos aceite de xirasol nun cazolo suficientemente alto con que cubra toda a croqueta. Se tendes frixideira, tamén a podedes usar. Cando este ben quente, botamos as nosas croquetas e deixamos que douren o rebozado e se poñen crocantiñas. Escorrémolas en papel de cociña absorbente e listas para comer. Deixa que refríen un pouco para non queimar a lingua, pero tes que probar estas croquetas, porque teñen un gusto tremendamente intenso. Concentran todo o sabor dos lagostinos e das algas que se hidrataron na cocción da bechamel. Un bocado de mar cremoso e delicioso. Bicos e apertas, a fartura.